Xa sabedes que levamos varios anos baixo o lema o barco no verán e cultura e o que facemos aquí é presentar a programación, unha programación como sempre pois diversa, descentralizada, porque, bueno, parece que no inverno os espazos interiores son os máis idóneos para desenvolver a programación cultural, pero no verán pois apetece consumir cultura e apetece consumila no exterior. Como ben sabedes, temos varios espacios durante todo o verán onde se desenvolven esas actividades culturais e este ano, pois, como noutras ocasións, pois tamén o faremos así. É unha programación que se desenvolverá na vila durante os meses de xuño a setembro. Aí paramos porque despois xa comezaremos coa programación dese último trimestre do ano. Son alrededor de, se non me equivoco, 35 actividades culturais moi diversas. Hai propostas tanto para todos os públicos e como mesturando propostas xa consolidadas con outras propostas pues, diferentes ou incluso novedosas. E como vos digo, todas en escenarios ao aire libre, sempre e cando o tempo non lo permita. Esta está estruturada sobre todo alrededor de 3 ciclos, como son o de Perto, no que eu hoxe me vou centrar un pouquiño máis. O de Perto xa sabedes que o seu lema é a palabra contada, cantada e rimada. Serán sete actividades alrededor da narración oral, do teatro, da literatura, da poesía e en eses espazos emblemáticos. Este ano repetimos cos xardíns da Casa Grande de Viloira, buscando un pouco refuxios climáticos e a beira do río. Tamén teremos as noites de cine, tamén na Praza Maior. Serán 11 proxeccións, 10 delas de cine comercial e para público familiar, e unha que vai ser unha novidade que vai a ir enclavada. Douvos así pequenos pinceladas porque despois cada unha destes ciclos e cada unha das actividades terá a súa presentación máis específica. Nestas 11 proxeccións hai tamén unha charla didáctica sobre as eclipses no cine, que non só se apoia en esas proxeccións dos eclipses na historia do cine, e que nos servirá un pouco para falar do que despois será unha das eclipses que creo que imos tardar cento e poucos anos, no? en ter outra. Nos os que estamos aquí xa non hai, creo. E para rematar eses 3 ciclos que artellan a programación, teríamos o Terrasón, que, como ben sabedes, é un ciclo onde a música é a protagonista. Teremos 7 xornadas e levaremos pois a diferentes rúas, prazas e recuntos singulares do barco pois a música en directo e en pequeno formato, si cabe. Aí o imos deixar para cando presentemos o Terrasón polo máis ao miúdo. Pois completamos o calendario con eventos tamén de referencia no verán barquense, como son o Silfest, as festas populares como a que temos xa esta fin de semana no Chao, esas actividades relacionadas este ano coa eclipse total solar do 12 de agosto, as xornadas de folclore que nos van coincidir ese día tamén, o 12 de agosto, a Feira Medieval de Tremiñá, a Semana de Cine, que tamén vola presentaremos un poquinho máis adiante, a Feira de Produtos Tradicionais e, como broche e colofón, as festas do Cristo. Queremos con esta proposta reforzar a aposta por unha cultura accesible, participativa e de calidade,
e o que pretendemos é que estas propostas dinamicen os espazos públicos e fomenten a convivencia e que tamén contribúan a facer do barco un destino atractivo durante os meses de verán, que xa a calor xa non lo fai bastante difícil. E xa para rematar, pois nada, o que buscamos é que cada praza, cada xardín, cada recuncho do municipio se convirta nun punto de encontro para a veciñanza e para aquelas persoas que decidan visitarnos durante eses meses de verán. Temos un verán no que a cultura sae ao encontro das xentes, fai do barco un lugar vivo, participativo e cheo de experiencias compartidas, porque, como ben sabedes, no verán o barco é cultura.